Despois do cumio histórico sobre os peiraos interiores, a Marea Atlántica convocou a comisión informativa do borde litoral para saber como fora esa xuntanza, só tiñamos as informacións da prensa. E o Partido Popular convocou un pleno extraordinario para exixir o tren a Langosteira. Onde está Inés Rei e o goberno local? Dende a Marea Atlántica opinamos que esa estrategia de ir en solitario non está dando os seus froitos. O cumio histórico foi un portazo histórico. Nin se condona a débeda da autoridade portuaria, nin hai compromisos para o tren a Langosteira, é dicir, se encomenda a Coruña que venda terreos da súa fachada litoral. Na comisión informativa propuxémoslle ao goberno de Inés Rei que volva aos consensos de pleno, que apoie unha declaración institucional que recupera todos aqueles acordos aos que chegamos, e o Partido Socialista sigue sendo o único que aínda non dixo se vai apoiar ou non a declaración. Entendemos que as cousas van ao revés, é buscar a unidade dentro da corporación para exixirlle de maneira firme e contundente ao Estado que faga os deberes, e a señora Rei o está facendo ao revés. Mansedume co Estado e mandura cos membros da corporación, que somos un apoio imprescindible para que a Coruña eleve esas demandas. E ao revés, señora Rei.